agradecerlle a Beatriz, agradecer á Fundación que unha vez máis e sempre que nos poñemos en contacto con eles sempre están dispostos e sempre responden positivamente ás nosas chamadas, así que, pois unha vez máis agradecer que aquí nesta sala de exposicións, recordarlle á xente que estamos xusto debaixo de onde foi Caixa Ourense e Caixa Nova durante moitos anos, neste local, na Plaza do Príncipe, e eu creo que mellor colofón para rematar toda a actividade que tuvemos estes días previo ao Botelo e agora xa como remate despois do Botelo esta exposición, así que convidar a todas as veciñas e veciños do Barco e de Valdeorras, porque é unha oportunidade que poucas veces se vai a repetir, porque isto non é habitual que unha exposición deste calibre, deste nivel, a teñamos aquí no Barco. Así que, repito, gracias e que todo o mundo se acerque por aquí porque van a disfrutar coa exposición.